Ten 103 anos de historia, está presente en 160 países e conta con 40 millóns de membros en todo o mundo. O movemento SCAO naceu e segue a traballar para educar a nenos e nenas comprometidos, críticos e solidarios. O escutismo é un método educativo no tempo de lecer que pretende, como fin máximo, educar persoas transformadoras da realidade. A través de actividades na natureza, do servizo comunitario e do xogo con trasfondo educativo, o escutismo ensina de forma práctica os valores humanos, para que os nenos e nenas scouts poidan converterse en persoas sempre listas para servir. O escutismo é un movemento educativo no tempo libre complementario á educación da escola ou da familia, e diferenciase de outras propostas por seres un sistema de autoeducación asumido voluntariamente polos rapaces e polos seus educadores. A proposta non é unha proposta integral, é unha proposta transformadora e sempre traballando desde a educación non formal. É un pouco a diferencia, o rapaz é partícipe da súa propia educación, marcando el tamén parte das pautas. Para traballares cos nenos, estes se dividen en diferentes unidades segundo a súa idade, empregando así unha metodoloxía de traballo diferente para cada un deles. Aquí en Galicia traballamos en 8 anos ata os 18. Nos dividimos en 4 unidades, dependendo da idade dos rapaces. Temos de 8 a 11, que son os máis pequenos, os lobecos, e aí os lobecos basicamente o que fan é xogar, aprender mediante o xogo, non? Nós preparamos os xogos, sempre cun valor detrás, que despois eles teñen que reflexionar e pensar sobre iso. Os lobecos son moi divertidos, sempre están unidos. Somos lo máis pequeño de todos. Son os nenos que máis xogan. Gústame moito hacer manualidades. Xogamos máis que eles. Eles se van a dormir fuera e nosotros, claro, somos pequeños e non podemos. A veces hacemos manualidades, outras veces jugamos. Xogo cos meus amigos. Jugamos mucho. Sempre xogamos. Os lobecos son unha manada. E ademais dos lobecos, os rangers pioneiros e rotas desenvolven tamén as súas propias actividades, acordes á súa idade, capacidades e inquedanzas. O ranger empeza a traballar no que eles chaman a aventura, é un gran xogo onde eles van asumindo parte da súa educación. Despois os pioneiros teñen o que eles chaman empresa, e os rotas traballan sempre en torno ao servicio, un pouco para esa idea final de que os scouts sexan transformadores da realidade. Para levar a cabo o proxecto educativo Scout, os grupos desenvolven unha serie de actividades continuadas ao longo do ano, que culminan finalmente nos campamentos. Durante o ano, as actividades que facemos son semanais, facemos reunións todos os sábados, e nesas reunións traballamos, dependendo da idade do rapaz, pois distintos valores. Despois, máis ou menos unha vez cada mes e medio, se fai unha saída dun día, unha marcha, e despois solemos facer unha serie de acampadas formales durante o ano. En Nadal, solemos facer un campamento en Nadal, en torno tamén a Semana Santa, e en torno ao verán, facer un campamento tamén de 15 días. E para levares a cabo a labor educativa do escutismo, fai falla un grupo de educadores, chamados responsables, que traballan voluntariamente na formación dos rapaces. Eu creo que o máis importante do escutismo ven por parte dos responsables, non? Tamén por parte dos nenos, pero sobre todo os responsables que están aquí como voluntarios, non? É algo que, comparado co resto de ofertas de ocio, de deportes e actividades extraescolares, sempre hai un profesor ou un monitor que está traballando, non? Entón, o que nos diferencia, eu penso que o facemos voluntariamente. Velos crecer, velos madurar, ver como cambian e ver que sí que estás influindo na súa educación a través do tempo libre. Un traballo que, por suposto, aporta moitas satisfaccións. É o mellor que podes ter. Ver persoas que non se coñecen e que son completamente distintas, que axudan simplemente polo feito de axudar. E ver que gracias a eles algo cambiou e algo está mellor. Ver crecer os chavales, como influís na súa educación, como van cambiando os seus valores. Non recibimos nada a cambio, máis que a alegría de ver que, gracias a nós, hai persoas que pensan máis noutras e que se dedican a cambiar o mundo e deixar o mellor do que atoparon. Me enseñan a ser máis responsable. E sempre hai moito compañerismo. A ser limpia e ordeada.
conocer a mucha gente. Jugamos y nos divertimos. Que somos todos amigos, claro, porque tenemos que serlo y que los britones son muy cariñosos. Unha das peculiaridades do escutismo é a súa forte carga simbólica, e un dos símbolos máis representativos dos escaos é o pano que todos eles levan arredor do pescozo. O pano simboliza, en escao se dice, a pertenza a un grupo, pero sobre todo a pertenza ao movimento scout. As cores van dependendo dos colores que cada grupo elixa que os van a caracterizar ao longo da súa existencia. Por exemplo, a miña, que é de Ñeri, de Coruña, representa o azul e o branco, que é de Galicia. Máis de 100 anos despois da súa fundación, o escutismo é hoxe en día o movemento xuvenil máis numeroso do mundo. E non sen razón, as persoas que participan deste proxecto recoñecen a grandeza do movemento scout. Cando estás dentro e cando vives, sobre todo cando vives en Terra Paz, e ves que o resto das persoas perden o seu tempo que podían emplear en outras cousas para axudarte a ti e facerte unha mellor persoa, iso despois fai que ti cambies e queras tamén axudar ao resto. En principio require o mesmo traballo que outras cousas, a veces un pouco máis, pero vamos, a diferencia é iso, verlos crecer e verlos cambiar e madurar. Despois de estar toda a vida no grupo, de Rapaz, en Delobeco, Santa Rota, pois cando acabas, a verdade é que te quedas coas ganas de axudar nisto, non? Que isto non pare. Seguir nisto e que non acabe nunca e que sempre haxe alguén disposto a tender unha mano a un compañeiro. Faremos o mellor.